Bo día, son Ignacio de León e vou falar do Camiño de Santiago a traveso de Vigo. Primeiro falo do Camiño de Vigo, segundo propoño camiño para facer a pé, terceiro propoño camiño para facer en bicicleta e cuarto mostro o tramo común para o final. Parte 1. O Camiño e Vigo. Santiago de Compostela é un dos tres principais centros de peregrinación da cristiandade, xunto con Xerusalén e Roma. A peregrinación a Santiago é a que máis se caracteriza por facerse coas propias forzas, seguindo un camiño. A experiencia de facer o camiño vai alén da religión. Cada peregrino ten os seus propios motivos. Dende o século IX depois de Cristo, os peregrinos seguen non só un, senón moitos camiños para chegar a Santiago. Os galegos somos xente amigable e que veña xente de lonxe a coñecer nosa terra parécenos ben. Con o paso do tempo, a aparición de autoestradas obriga aos peregrinos a modificar a súa ruta para evitalas e fai necesario que o camiño teña a súa propia sinalización. Son os peregrinos os que fan o camiño. As administracións públicas ocúpanse de escoller e sinalizar as rutas, pero só despois de que haxa peregrinos que as fagan. Aínda que nos seus 12 séculos de historia, a peregrinación a Santiago atravesa varias crises nas que case desaparece, na actualidade está a experimentar a súa maior época, con máis peregrinos que nunca acudindo a través de máis rutas diferentes. Eu son testemunha, o que non ves en 50 anos o ves agora, peregrinos a atravesar a miña cidade a cotío. E como é a miña cidade? Vigo é unha cidade portuaria situada ao pé de montes, o que fai que teña moitas costas. Os vigueses somos a xente máis hospitalaria que hai. Por ofrecer a nosa hospitalidade, pelexámonos se fai falta. Esa é a razón pola que a nosa cidade recibe o título de Sempre Benéfica. Os peregrinos crean as súas propias rutas para atravesar Vigo. Eu uso esa subida para o meu barrio, Coia. Será que hai algo en Coia que valga a pena ver? Se tedes interese en descubrirlo, non vos perdades o meu vídeo adicado a Coia. Algúns peregrinos incluso pasan pola miña rúa. A idea de que valga a pena pasar pola miña rúa nunca se me ocorre. En calquera caso, temos beirarrúas anchas de sobra. Beso moitos peregrinos a beixar pola rúa Núñez de Balboa, o que non é unha boa elección pola súa beirarrúa incompleta. Aparentemente, ademais do seu sentido de orientación, os peregrinos tamén utilizan navegadores. Pero non é unha boa ruta. Non ten sentido subir a costa ata Coia só para despois volver a baixar a tomar. O Goberno Rexional de Galicia, a Xunta, difunde e sinaliza o Camiño de Santiago. Difunde o camiño con folletos, que inclúen o Camiño Portugués dende Lisboa. E este do ano 2018 é o primeiro folleto que inclúe a variante do Camiño Portugués pola costa, dende o Porto ata Redondela, que é o camiño que pasa por Vigo. A Xunta sinaliza o camiño con marcos, até a entrada da cidade e despois da saída dela, pero non a traveso dela. Os únicos 4 marcos que hai na cidade son este no Porto e estes 3 na Rúa Areal. O Goberno Rexional publica no ano 2022 un mapa proponendo unha ruta a traveso de Vigo. Ruta que, curiosamente, non pasa por este marco colocado no Porto. Por eles. Pobreciño, abandonaron. Pero escoita, Marquiño. Eu sí que te quero. Despois vou propoñer unha ruta que pase xunto de ti para que nunca esteas só. A ruta proposta pola Xunta continúa sin sinalizar, pero bares e tendas de Vigo o compensan colocando sinais nas súas xanelas. Eu teño ocasión de coñecer esta ruta en xuño de 2024, cando o Goberno Rexional organiza unha excursión para dala a coñecer e regala aos asistentes esta gorra e esta camiseta. O que teño que decir da experiencia é gracias, paisanos, pero esta ruta non é a solución, porque non é mellor que as rutas que os peregrinos se están seguindo. O tramo desde Praza de América ata o Paseo de Alfonso XII é realmente malo, e as supostas razóns históricas non abondan para xustificálo. Para ciclistas é inviable. A ruta obvia sería seguir o carril bici
Ao longo da Avenida das Camelias e vai ser polas rúas Romil e Falperra. En vez diso, primeiro pasa pola rúa Tomás Alonso contra dirección, segundo pola rúa Chile contra dirección e terceiro pola travesía de Romil, que é un longo tramo de escaleiras. Para camiñantes é incómodo. A ruta obvia para facer este tramo sería seguir a ruta Sen Costa, López Mora e Pimargal. En vez diso, sube vais a costas, o que para os camiñantes menos atléticos é unha molestia innecesaria. Pasa por este camiño da Seara, que ten beira rúa incompleta, e non pasa polo albergue para peregrinos. En agosto de 2024, o Concello de Vigo anuncia para o futuro a sinalización do camiño a traveso de Vigo. É por estas razóns que me decido publicar este vídeo para aconsellar aos peregrinos. As rutas en uso non son as mellores e aínda non están sinalizadas. O que precisamos son rutas para camiñantes e ciclistas que pasen polo albergue para peregrinos e ademais reduzan ao mínimo as costas, os semáforos e os tramos compartidos con vehículos a motor. Ademais, aqueles peregrinos que desexen obter a certificación chamada a Compostela precisan dunha credencial de peregrino como esta e selala un par de veces o día ao longo do camiño. Esta credencial pode adquirirse por un prezo de 1,5 € nas oficinas de turismo do Goberno Regional. E en Vigo tamén pode obterse na sede de Asociación de Amigos dos Pazos, situada na Rúa Uruguai 17, en Trechán. Para conseguir a Compostela é preciso seguir o camiño durante unha distancia mínima, que é de 100 km a pé e 200 km en bicicleta. A distancia dende Vigo é de 103 km. Por tanto, para os peregrinos a pé é posible conseguir a Compostela partindo dende Vigo e selando a credencial por primeira vez en calquera dos puntos de selado da cidade. E onde selar a credencial? Albergues e oficinas de turismo, en todos. Farmacias e gasolineiras, en case todas. Igrexas, en case ninguna. O habitual é atopalas pechadas ou abertas pero sen selo nen persoal a quen pedirlo. Só en algunas atópase o selo. Ademais, dos locais comerciais que amosan o sinal en forma de cuncha de vieira en Vigo, os bares e cafeterías o habitual é que selen, e as tendas o habitual é que non selen. E onde non selar a credencial? Pois na comisaría de policía de Vigo, onde a selaron durante a pandemia, pero xa non a selan. O camiño portugués pola costa chega procedente de Baiona. Este é o derradeiro marco antes de entrar en Vigo, situado na estrada PO-324 e aponta a cuarta ponte do río Lagares contando desde o mar. E este é o primeiro sinal despois de Vigo, situado na estrada PO-552 despois do cuartel dos bombeiros. Así que só teño que guiarvos daquel marco ata este sinal. Doado, non sei. Pois non, é máis complicado. E por qué? Porque vos, peregrinos, o facedes máis complicado. Aquí vemos o mar, a desembocadura do río Lagares, e a primeira ponte que se atopa remontando o seu curso. Por aquí vos vexo entrar en Vigo, e tamén vos vexo seguindo a ruta litoral por Alcabre e Bouzas. Sodes seguidores da costa por todos os medios. Pero non vou tentar convencervos para que cambiedes. O contrario, vos me convencedes a mí. Seguir a costa ten vantaxes. Unha, non te perdas. Dúas, non hai costas. Tres, as temperaturas son máis frescas. 4. Como non hai estradas que se adentren do mar, os camiñantes que seguen á costa non teñen que atravesar cruces nin aguardar en semáforos, só evitar entrar nas extensas áreas portuarias de Vigo. Por iso, teñevos en conta para recomendar as miñas rutas. Teremos, en vez dun punto de partida, dous. A primeira e a cuarta ponte sobre o río Lagares. Este é o mapa de Vigo. As dúas frechas da esquerda representan a entrada en Vigo a traveso da primeira e cuarta ponte sobre o río Lagares, separadas por 750 metros. A frecha da dereita representa a saída de Vigo. Vigo ten rutas reservadas a camiñantes e ciclistas, que serían a maneira ideal de atravesar a cidade.
Esta é a Senda Azul, que remonta o curso do río Lagares ao longo de 8 km dende a desembocadura. O inicio da Senda Azul está xunto da primeira ponte sobre o río Lagares, así que todos os peregrinos pasades xunto a esta senda. Se tedes interese en averiguar máis, non vos perdáis os meus vídeos sobre o percorrido da senda no tramo superior e inferior. No mapa representamos esta senda en cor azul. Esta é a vía verde construída sobre o curso da antiga vía férrea. Se tedes interese en coñecela, non vos perdades o meu vídeo adicado seguido o seu percurso. No mapa a representamos en cor verde. Se a senda azul e a vía verde estivesen conectadas, xa teríamos unha maneira de atravesar Vigo, pero non están, así que temos que encontrar outra maneira. Chegou o momento de recomendar as dúas rutas para atravesar Vigo, unha para camiñantes e outra para ciclistas. Eu sigo a ruta a pé. Eu sigo a ruta en bicicleta. Doado, non sei. Parte 2. Ruta óptima a pé. Ruta pola beira do mar pasando polo albergue. Esta é a ruta que recomendo para camiñantes e tamén para ciclistas que vayan a dormir en Vigo. Parte do río Lagares e segue pola beira do mar. Non é a ruta máis curta. Mide 750 metros máis e outros 750 metros se comeza na cuarta ponte sobre o río Lagares porque hai que descender ata a primeira. Pero aínda así a recomendo, porque non ten costas e porque os camiñantes non teñen que pasar máis que un único semáforo antes de chegar ao albergue. Dúas boas razóns. Os peregrinos que seguen a ruta indicada polos marcos chegan ata este sitio, a cuarta ponte sobre o río Lagares. Nese caso, hai que descender o río ata a primeira ponte. Pero non o facemos cruzando por aquí. En vez disso, seguimos a senda azul por esta beira do río e cruzamos pola segunda ponte, que é Peonal. Este é o inicio da senda azul, situada xunto da primeira ponte sobre o río Lagares. Por aquí veñen os peregrinos que seguen a costa. Agora que xa estamos todos, continuaremos pola avenida de Samil. Os ciclistas deben seguir a avenida. Os camiñantes poden seguir pola beira rúa da avenida, pero o que vos recomendo é seguir o paseo xunto da praia. Só os camiñantes. Cando o paseo acaba, seguimos polo sondeiro e ao final volvemos á beira da estrada. Chegamos ao Museo do Mar, aberto de martes a domingo, mañá e tarde. Se queredes visitar un só museo en Vigo, este é o que vos recomendo. Xusto despois do Museo do Mar, encontramos esta estrada que vai ata a Praia de Alcabre e a tomamos. Pero xusto antes da praia, tomamos á dereita o sendeiro litoral. A senda continúa baixo este pórtico e saímos a esta estrada. Se damos á esquerda, podemos continuar até a beira do mar baixando por aquí, pero non poderemos continuar por ali porque hai rochas. Así que en vez disso, baixamos por esta costa que sae a beira máis adiante. Chegamos a Bouzas. Aquí separámonos da beira do mar para evitar entrar na extensa área portuaria de Bouzas. En vez disso, chegamos ata esta avenida. Os camiñantes atravesamos este semáforo que é o único semáforo antes do albergue e seguimos por la beira rúa do lado oposto que vai seguindo o mar. E os ciclistas imos pola calzada. Chegamos á entrada da zona portuaria de Overbés e tamén evitamos entrar nela. Os que queren continuar o camiño en dirección a Redondela poden continuar pola beira do mar, pero xa estamos chegando ao albergue. Os que vayan pasar a noite en Vigo, en su lugar, deben atravesar por este paso de peatóns.
isto é un cruceiro. Unha cruz de pedra que en Galicia é habitual encontrar xunto de igrexas encrucilladas. E detrás del está o albergue público de Vigo. Despois do albergue continuamos. Os ciclistas pola avenida e os camiñantes pola vera rúa do lado oposto, xunto do mar. Vemos a oficina de turismo do goberno rexional, onde selan a credencial e tamén a vende. E aquí encontramos este carril bici limitado a 10 km por hora que imos seguir. Os ciclistas por dentro e os camiñantes por fora. E vemos que nos conduce ata o noso bello amigo, o Marquiño abandonado no porto. Cá estás, amigo. Ves, como volvín, cumprín a promesa. O carril bici acaba aquí, na Praza de Estrela. O que facemos agora é atravesar a praza e sair á Rúa Areal que imos seguir. Xa saímos da Praza de Estrela e estamos na Rúa Areal, por onde imos continuar a partir de agora, seguindo este lado. Pero para pasar a próxima rotonda non temos máis remedio que pasarnos a outro lado e volver despois a este. Xa pasamos a rotonda e continuamos pola Rúa Areal. Esta parte da ruta coincide coa proposta polo goberno rexional. E aquí encontramos os tres marcos ao longo desta rúa. Cando chegamos ao final da Rúa Areal, subimos pola rúa Isaac Peral ata a rotonda e despois corremos á esquerda. Estamos na Rúa García Barbón. Nesta rotonda remata a Rúa García Barbón e comeza a Rúa San Julio Badía, onde tedes esta farmacia que se é a credencial. Neste punto, a ruta sepárase da costa e xa non se volve a soltar. Camiñantes que seguides a costa por todos os medios, temos que falar. Se insistides en seguir rodeando o porto por esa rúa, conseguiredes chegar ao porto deportivo de Teis e dende alí encontraredes sendeiros e estradas que vos leven ao porto de Chapela. Pero non poderedes continuar máis, porque entre Chapela e Redondela os montes están moi pegados ao mar e non deixan espazo. A única estrada é a Estrada Nacional PO-552, con moito tráfico. Nesa estrada descenden tres camiños a tomar, pero non están conectados entre eles. Acabaríades tendo que camiñar pola beiravía da estrada, e non queredes camiñar pola beiravía dunha estrada con moito tráfico. E desde Chapela sería moi difícil reconectar co camiño sinalizado, porque pasa separado do mar. Por estas razóns, temos que decir adeus ao mar e continuar por esta rúa. Estamos ao final da Rúa San Julio Badía. A ruta proposta polo goberno rexional continua de frente, pasando pola Avenida de Galicia, entre o número 138 e 140, introdúcese por un estreito caleixón que pasa baixo a ponte da antiga vía de tren que agora é vía verde e por outra ponte peatonal por riba da autopista para acabar chegando ao cuartel dos bombeiros. Eu non recomendo esta ruta porque son estradas estreitas en beira rúa e con forte costa. En vez disso, eu vou pola rúa Buenos Aires que ten beira rúa, ten pendiente máis suave e xa pasa por riba da antiga vía e da autopista. Neste punto da Rúa Buenos Aires se une a Ruta Óptima P con a Ruta Óptima Bicicleta que ven por aquí. Xa estamos todos, agora só falta o trozo común do final. Parte 3. Ruta Óptima en Bicicleta. Ruta pola Senda Azul e o carril bici, que non pasa polo albergue público de Vigo. Esta é a ruta que recomendo para ciclistas que non vayan a dormir en Vigo. Por suposto, os camiñantes tamén poden seguila. Vigo, cidade de costas, pouco favorable para os ciclistas, ten un único carril bici que atravesa toda a cidade dende a Avenida de Castelao ata a Rúa Buenos Aires. A velocidade está limitada a 30 km por hora. Hai outros carrís bici, pero son de soguete,
con velocidad limitada a 10 km por hora. Seguimos a Senda Azul ata o Estadio de Balaídos, despois seguimos a Avenida de Fragoso ata a Praza de América, dende ali seguimos o carril bici ata a Praza de Isabela Católica, de ali baixamos ata a Estación do Tren e ali tomamos a Vía Verde. Aquí vemos a primeira ponte sobre o río Lagares, por onde chegan os peregrinos que seguen a costa. E aquí temos o inicio da Senda Azul, que remonta ao curso do río Lagares. Por aquí imos ir. Ao chegar á segunda ponte sobre o río, a cruzamos e continuamos polo outro lado. Estamos xunto á cuarta ponte sobre o río Lagares. Por aquí chegan os peregrinos que seguen os marcos. Agora que xa estamos todos xuntos, continuaremos pola Senda Azul. Pero en vez de cruzar a cuarta ponte, continuaremos pola beira do río e cruzaremos pola quinta ponte, que é peatonal. Chegamos ao Estadio de Balaídos. Aquí imos abandonar a Senda Azul. O que imos facer é rodear o estadio e tomar a Avenida de Fragoso ata chegar á Praza de América, onde tomaremos o carril bici. Xusto antes de chegar á Praza de América temos que tomar un pequeno desvío porque o último tramo está reservado a buses, taxis e motos e os ciclistas non somos ningún deses. A traveso da Praza de Independencia o carril bici está indicado con estas sinais no pavimento. Seguindo polo carril bici chegamos á Praza de Isabela Católica. Dende aquí, continuar ata o noso destino é moi doado. Continuar polo carril bici ata o final da Rúa Pizarro e despois pola travesía de Vigo e ao chegar á final da mesma, na rotonda seguir de fronte pola Rúa de Ángel de Lema e Marina. E xa chegamos. Son 3 km 300 m. Pero non é a mellor ruta, porque hai 24 semáforos e durante 1,5 km da travesía de Vigo o carril bici desaparece e despois volve a aparecer. En vez disso, o que vos recomendo é vir por aquí. Baixar hasta esa praza de Fernando Católico que está aí abaixo e despois baixar a Rúa Gregorio Fernández ata o Centro Comercial Vialia onde podemos tomar a Vía Verde. Son 3 km 300 m igual, pero son só 5 semáforos, 3 ata Vía Verde e 2 despois. Moito máis convinte. E para baixar ata a Praza Fernando Católico podemos facelo baixando por las Rúas Brasil e Santo Domingo ou podemos facelo tomando este elevador. Unha vez na Praza de Fernando Católico, baixamos pola Rúa Gregorio Fernández e atravesamos a Vía Norte para coller este mini carril bici que vai en dirección a Vía Verde. Agora que chegamos ata o verdadeiro inicio da Vía Verde, só temos que seguir. Pasaremos por embaixo dunha ponte e cando nos aproximemos a pasar por debaixo de unha segunda ponte, entón tomaremos a saída que nos leva ata arriba dela. Saímos da Vía Verde e estamos na Rúa Buenos Aires, xusto no punto do extremo do carril bici. A partir de aquí, do tramo como un final, se encarga o da Gorra. Ben, comenzamos co trozo final común. Este ponto, onde se unen as dúas rutas, coincide que está case exactamente a 100 km de Santiago. Eso significa que quen desese conseguir o certificado a Compostela indo a pé, ao chegar a este punto, debe ter xa selado a súa credencial de peregrino por lo menos unha vez. Ben, vamos a comenzar. Do outro lado da estrada, vemos unha estrada estreita, é o Camiño do Xuncal, que leva directamente ao cuartel dos bombeiros, pero non recomendo atravesar a estrada e ir polo ali, porque non ten beira rúa e ten pendente forte, así que en vez disso, vamos a continuar ata o final da Rúa Buenos Aires e ao chegar á rotonda, virar á esquerda. E, finalmente, chegamos ata o primeiro sinal despois de Vigo, o sinal que indica tomar a primeira vía dereita. O meu traballo de guiarvos a traveso de Vigo rematou. Estades listos para continuar o camiño? Pois non, non estades. E iso por qué?
porque o camiño ata Redondela está mal indicado dúas veces. Primeiro erro, este sinal está mal. Indica tomar a primeira vía dereita, que é o camiño da Buraquiña, que vai en dirección contraria. En vez disso, tedes que tomar a segunda vía dereita, 25 metros máis para adiante, que é a Rúa da Paradela. Un poquinho máis adiante topades un sinal que vos confirma que o camiño é bo. Segundo erro. O camiño escollido polo goberno rexional coincide en parte con un camiño máis antigo chamado a Ruta da Auga, sinalizado con sinais en forma de onda en vez de cuncha de vieira. O goberno rexional decide aforrar os seus sinais e contar con que os peregrinos seguiredes os sinais en forma de onda, a pesar de non avisalo no folleto. En particular, é na intersección na que as ondas indican virar a esquerda. Se as ignorades e continuades de fronte, acabades chegando ao cumio do Monte da Madroa. Así que estades avisados. Se queredes chegar ata Redondela, tedes que seguir as ondas igual que se fosen cunchas de vieira. O final da Ruta da Auga continúa a sinalización con cunchas de vieira. Estades listos para continuar? Sí, agora sí. O camiño. Os nosos camiños únense en Santiago.